O proceso de elaboración de unha gaita podríamos decir que empeza aquí, neste secadeiro de madeira. Isto é un secadeiro natural donde creemos que aproximadamente o secado debe andar por 10 anos. Isto podría se facer de unha forma artificial, posiblemente nun mes ou mes e medio, pero isto, como é un instrumento musical, pues necesita de o secado natural para que a madeira non perda as cualidades tímbricas e sonoras que debe ter. Nos facemos gaitas de varias madeiras, que xa logo veremos. Esta que temos aquí e que hai por aquí, pues, é a madeira de buxo, a madeira autóctona de aquí, a que posiblemente teña o proceso máis largo con nós, porque é a que nos seguimos desde a tala da madeira hasta que xa sale con forma de gaita. Aquí neste local é por onde entra a madeira que ven toda de importación. E aquí o que facemos, isto ven en cuadrados, o que facemos é pues, marcar os puntos, torneala, o sea, cilindrala, e verificala moi ben para poder detectar que non hai poros e que non hai fendas, porque senón continuaría no proceso da construcción da gaita. Entón, o que facemos é apartalas agora. Toda que non vemos que non dá a calidad, apartámola. Antes falábamos do que era o secado de madeira durante 10 anos. Bueno, pois non conforme cos 10 anos, aínda llevamos dar 5 máis aquí de descanso, de estabilización, digamos, da madeira, non? Son 5 anos que nos consideramos que é o suficiente como para provocar que as deformacións que vai a ter a madeira que se produzcan aquí dentro, para nos poder corregirlas. Quer isto dicir de que cando a gaita salga de aquí, as diferencias e variacións que pode ter a madeira van a ser mínimas, insignificantes. Este é o taller propiamente dito. Nos sempre dicimos que isto é como a cociña dunha casa tradicional galega, que todo xira en torno a ela. Bueno, pois aquí temos todos os tornos, taladros, é onde construímos as pezas desde o principio ao final. De aquí pois xa pasan aquí logo a sala de afinación, que é onde ensamblamos todo o conxunto e durante uns días estamos controlando a afinación hasta que o gaiteiro pois ven a recoller a gaita ou se lle envía. Aquí é un pouco o resumo de todo o longo traballo que levamos feito, pois desde que empezou o noso pai, desde o ano 1939. Entonces, bueno, ele empezou en Fumiñá, no Ayuntamiento de Pastoriza, dali foi para a Ribeira de Piquín, que foi donde nacemos nós, e un pouco, pois, a partir dai foi o que seguimos, non? Nos o que facemos é a gaita galega. Esta sería así. Esta é outra da zona de Melide, Sobrado dos Monxes. Ten a súa dificultad pola buxa de galleto. Esta sería a gaita de galleto. Estamos facendo tamén a gaita de Gales. É moi similar así á galega. Bueno, cambia o que son as líneas. Metémonos tamén ca gaita de Boto, gaita de Aragonesa. Esta ten o que é a funda, é un vestido dunha nena, porque un gaiteiro pois tiña unha nena e morreulle de pequena,
entonces el deixou de tocar, e co tempo pois os veciños dicíanlle que tiña que volver a tocar, e dice, bueno, pois se volvo a tocar e lle poñera o vestido da nena, e así quedou. Esta é a gaita catalana, a gaita de concerto. Pois, bueno, sempre que haxa melloras e todo o que se poida facer, pois non sei o gusto que temos, non? Dada o avance de internet, da nova páxina que temos, que no 2006 pois, xa nos deron un premio, no Premio Innova. Agora tamén estamos moi contentos porque estamos nominados aos Premios Nacionales de Artesanía. Para nos, home, é un orgullo moi grande, e obliga-nos un pouco a seguir aí e manter o traballo ben feito. Yeah.